filla, un sentimento de unificación, un derezo de adhesión para formar unha memoria física na que confluir todos os ríos nun mar de pensamentos e de mares, pois cada mar é unha persoa que crea un océano. Estas follas son vidas e desexos nas 18 voces presentes nas moléculas deste papel. Este libro xa está na maioría de idade, xa ten 18 anos, por lo tanto, xa pode sair por si mesmo, a buscarse a vida. Para él, sería unha grande alegría que vos o apoyerades no vosso corazón. Este libro é galego, no noso idioma, que está a pasar tan malos momentos, e entón este é o noso pequeno... Agradezo que estexades aquí. Eu o que quería comentar primeiramente é tamén agradecer ás persoas que organizaron este libro, que do meu punto de vista organizaron moi ben. En ningún momento poden asistir a unha reunión destas organizadoras, mas eu vi no final que o resultado foi unha cosa linda, foi unha cosa preciosa. Este libro é lindísimo, é unha cosa que me sorprendeu gratamente. O primeiro que comentar é que son, creo que, o único autor que non ten poemas no libro. Eu teño un texto en prosa, que, por certo, é unha historia de misterio. A diferenza dos que escreven o poema é que o que escreve un poema, lee o poema, é moi lindo, e depois de ler o poema, a gente pode apetecer lelo. Mas non é o caso, se eu vos leo a historia, pois alguén dice, xa sabemos a historia, entón xa pasamos para casa, non compramos o libro e xa está. Entón o que vou facer non vai ser ler o texto, porque entón a miña parte xa estaría sin ler. Entón xa negativo para o libro. Tampouco vamos facer que vender as cousas por capítulos, por partes, tú que queres a parte do verbo, bueno, pois arrancamos a folla e damos un pouco de plan. Entón, xa lelo completo, de cabo a rabo, e hai auténticas belezas de poesía, auténticas poesías que son para lelas, relelas e recontralelas. Eu con algunha delas xa lín, creo que 4 ou 5 veces, e gostei tanto dela, de alguna concreta, estou pensando en alguna concreta, non me dices cual é. Alguna poesía concreta que me entusiasmou, pero muchísimo. Eu neste libro que, bueno, poderíase dicir que a primeira vez que publico ou non, porque tamén escribía nas revistas que publicábamos no colexio público e de Sabalades. Sempre escribía todos os anos. Sempre quise dedicarme a escribir, dende que aprendín a escribir. Esta é a primeira vez que está escrito nun papel. Bueno, moitísimas gracias a todos por estar aquí. Moitísimas gracias a todas as persoas que colaboran no libro, porque sen as outras 17 eu non estaría neste libro que se chama 18. Moitísimas gracias a Adriana tamén por todo o traballo que fixes a unha enfermedade mentres viven na pobreza. Eu neste libro tamén contar que fixen a aventura de mentres a súa vida sexa menos. Eu estarei aí aproveitándome no tempo, aí estarei eu, disposta a encher os petos, disposta a mercar máis por menos, ao combustible barato, a electrónica económica, aos alimentos roubados, a mercar por pares, zapatillas e zapatos. Estarei aí, onde se consume e se tira a roupa, onde se mercan inútiles obxectos. Estarei aí, onde se rouba aos nenos, en cada multinacional escravista, detrás de cada muller e home, detrás de cada neno escravo, detrás de cada céntimo de euro que gañou a Manso. Vou ler directamente. Sen contrapar. Así. Que me dis? De que estás a falar, cadáver? Que xa ninguén che escoita. E non obstante me falas, e eu escoitoche, como se foses unha laraíña que tiña o aire que respiro. Si, é aquí, nos meus pulmóns o necesito. A morte falouche fai tempo, cadáver, porque agora hai de morrer contigo, e non obstante morro neste instante, e xa non estía quen miro. Xa non estía quen miro, e non obstante citas o meu alento. En quen che convertiches, cadáver?
Que é o que és que non te encontro no meu recordo? Non tes pasado o cadáver. Que se convirtan na gran guerra depende de moi poucas cousas. Que medio ano podan anular a nuclear de China e de Rusia, pero non creo que vayan a poder, nin os israelíes, nin os gringos. A cousa está aí, media hora. Pero estamos na terceira guerra, tío de Felices. Guerra de clases, que se manifesta en guerras imperiales. Eso se traduce no mundo existencial que fica. Dixete, que carallo vou dicir? Moitos dos poemas Libia. As palabras escudas da morte, silencio, terror, mentira, chanse o sino do sal, a cada un dos cadáveres abrazados, subterráneo empobrecido na envenía dos tomajados. Fica lonxe, ben lonxe, os días dos pasados. Sacerdote do petróleo do odio, cantor de Wall Street, cobardes agachados tras o sorriso cínico do... Esquecemento. Queimame os sorrisos en bocas desalgadas, ollos cegos de mirada enterina, que permite ao corazón rozar como pluma sobre a miña pel, sen pararse en nada. Pérfida construción sen recordos malestos, nin dor polo cambio. Esquecemento cruel circula polo seu sangue, esquecemento do cemento a sol pisado sen ningún cuidado, sen ánima. Berros calados en noite eterna cobren o meu corpo de neves. O poemario é un experimento, son realmente poemas da adolescencia que saquei do fondo dunha gaveta e nin revisei, e con cada poema hai unha foto dun edificio en ruínas que saquei ao longo deste verano. Entón, o conxunto de cada poema, de cada foto co seu poema, perdón, sintomático, non? Como unha persoa na adolescencia pode sentir cousas que o mundo se lleve un monstro que las desaporta, que me acosa e persigue. Imploro o teu poder, ceibame ti dese ser maldito, recluído neste habitáculo tremo. Ollo o seu terrible son e os dos seus servos infernais. Dende a miña fiestra vexo a fame, a peste, a dor. Para este libro, pois, escollí uns poemas, a maioría deles, pois, son poemas que se fixeron para estas fotos, salvo dúas que non foi así, que todo o contrario, que da foto, perdón, do poema se fixo unha foto, dos outros, todos son poemas feitos. Sente como loitos se crava nos coitos e visualiza cadáveres mutilados. A face asasina asalta, provoca psicose. Corazón de coitelo racha vidas como se tal cousa. Arrolan membros, defuntos membros. Cruz dicía que unha pequena aportación á lingua. Carallo, se ten bastantes páxinas, se anda 200 páxinas e ten unha aportación severa, a verdade. É iso, bueno, que estamos orgullosos da nosa creación, a verdade. Todos, eu non vou a compartir con vos este poemiña. Antes, Simón Cabor, recordou un pouquiño o meu pasado. E, bueno, vai este pasado, sabes? Ainda que se apague, a pesar de que se esgote, irremediable, como unha vida extinta, marcado en min, tan preto, ferinte, abafante. Agora, tan só esmagada cabicha nun cinceiro, vicio pasado. Ben, eu son o penúltimo acto deste libro. Quero dedicarme ao penúltimo acto e o resto da xente que conforma este libro. A lúa de leite mergúllase na noite, leite lúa, muller loba introducida no lago, sangue na carne cairos afiados pingando, lúa na auga repleta de sangue infectada, lago de leite rosa con espiños de noite, ouveando licántropos nas estepas lindeiras, arrecendendo a noite,
arrecendendo a lúa, arrecendendo a leite, arrecendendo a sangue, arrecendendo a carne, arrecendendo a muller, arrecendendo a loba. A loba no lago das montañas do leste, enchido de leite rosa de mamas, queiros afiados pingando, auga do lago tinxido de sangue, a lúa de leite mergullase na noite. Todo está preparado para a longa viaxe a nave, da loba espida cruzando o lago, transmutando o seu corazón vermello polo branco luar do leite. Quixera dicir tanto e non digo nada. Quixera expresar verbas doces, andoriñas bolideiras que saíran da miña boca e non digo nada. Quixera soltar a amapoula que pechada sobrevive o cru inverno e non digo nada. Quixera dicir tanto e acabo amando en silencio, un silencio que cheira a morto, un silencio sepulcral. Quixera dicirche tanto, pero acabo. Embalidos en decadencia de metrónomo implacável, soletra bocados de paisagem. Em silabaio com verso trauteia, uma sonolência de pálpebra quebrada, sem horizonte, nem ponto de fuga, uma melopeia triste como os dias, liquefatos ou intermitentes, a que chamamos nossos bolsos de toda a gente. Uma brisa quente atrasa meu olhar, na secura póstuma do pavimento. De longe, o eco no pesponto da letra intromete-se na intumescência da frase, a fazer sonho sem sonhadora área. Água submarina, reticência, vazio, enfim. Quis deixar de estar aqui convosco todos e em particular com a Cruz e com a Rosa, que têm sido a alma destes encontros e a quem nós devemos tantos momentos de alegria e de beleza, nomeadamente o que se passou no sábado passado aqui. Foi um momento, no sábado passado foi um momento dos momentos mais emocionantes da minha vida. E ao estar aqui convosco é uma alegria imensa. Vocês, os galegos, são mais expansivos que os portugueses e nós aprendemos convosco esta expansividade e esta alegria. Isso é bom para quem tem como canção nacional o fado, que é património mundial, mas ao mesmo tempo é um poema meu que se intitula Eu Mesmo. Eu mesmo, vais pelas veredas tristes, meu amor. O sol do outono desfaz-se em teu olhar, caindo com as folhas devagar, e tu vais triste para onde ele for. Vais e não volta o teu passado, em que despida brincavas sobre a areia, e que é a luz da última candeia que à noite ainda arde no teu lado. Pelas veredas fundas vais à neve, ao silêncio eternamente